A Garda Civil propón para sanción a unha familia de Outes por facer unha barbacoa na contorna do río Entins. As 4 persoas enfrontanse a unha multa que pode chegar ao 1.000.000 de euros por infringir a lei de Montes de Galicia. A Garda Civil da Comandancia da Coruña vén de propoñer a sanción a 4 persoas por incumprir as restricións de seguridade nesta época de alerta máxima por risco de incendio forestal. O feito ocorreu en Outes logo de que os axentes recibiran unha chamada informando da presencia dunhas persoas realizando un fogo para unha barbacoa no paseo fluvial do río Entins. Ata o lugar trasladouse unha patrulla do posto de Outes, onde comprobou que se trataba dunha familia de 4 persoas que foron identificadas polos axentes. Ademais, o Instituto Armado procedeu a confeccionar un acta de denuncia por suposta infracción grave da Lei 7/2012 de Montes de Galicia, obrigándolles a pagar o lume, unha infracción que acarrexa multas que oscilan 2.001 euros ata 1.000.000. A Garda Civil lembra a importancia da concienciación e a colaboración para prevenir incendios. Nun contexto de risco extremo, o uso de lume contravindo as prohibicións existentes pon en perigo a contorno natural e a seguridade das persoas, segundo indican, polo que fan un chamamento á colaboración cidadá. Se alguén é testemunha de algunha actividade ilícita que poida provocar un incendio, lle comunique á Garda Civil a través do teléfono de emerxencias 062. Este mediodía registrouse tamén un incidente na DP 7301 á altura da Capela de San Roque, en Frións, Ribeira. Un tráiler derramou sobre un tramo da estrada varias toneladas de fariña de peixe que transportaba cara a unha fábrica no polígono de Couso. Ao dar a curva, a lona de que protexía a carga desprendeuse, caendo varios sacos sobre a estrada. Ata o lugar desplazáronse axentes da policía local para regular o tráfico e dotacións de bombeiros e do GAEM para retirar os sacos e a fariña que había na estrada.